Xa está en marcha o novo servizo de asesoramento xurídico do Concello da Pobra para persoas migrantes, emigrantes retornados ou solicitantes de protección internacional en situación de vulnerabilidade. Este programa consiste no asesoramento xurídico para persoas migrantes, para veciños retornados que teñan calquer dúbida ou teña que facer algún tipo de tramitación, pois sempre relacionado co que pode ser ca lei de estranxería. A nós tamén nos fan moitas consultas, pois empresarios que queren contratar algunha persona, pois de outro país que venga a vivir a Pobre, que moitas veces, ante as dúbidas, pois crean unha inseguridade. Eles tamén poden vir aquí, a Asociación ONG Amiga tamén os asesora, porque se pode realizar. Non hai que ter medo aos precontratos e, por suposto, dentro da lei, pois tamén non hai que ter medo a que calquera persona que ven a vivir, a traballar na Pobra do Caramiñal, que é un pobo e unha vila que somos acolledores e que pensamos que o migrante enriquece, porque a riqueza está na diversidade, pois nós estamos aquí para apoialos e, sobre todo, asesoralos. O servizo correrá a cargo das abogadas da Asociación de Migrantes de Galicia, Amiga, mediante a derivación dos servizos sociais comunitarios. Prestarase asesoramento para realizar trámites como a obtención da residencia e da nacionalidade, reagrupamento familiar, homologación de títulos, así como consultas relacionadas coa regularización extraordinaria prevista polo Goberno Central. Que sabedes que hai unha próxima regularización extraordinaria de persoas migrantes, pero unha regularización da que se sabe pouco porque só hai borradores que aínda non están publicados. Estamos á espera de que se publique o texto definitivo, que non ten por que coincidir co que se está a falar por agora. A xente está moi desorientada, está acudindo ás veces a abogados ou a profesionais que están cobrando xa moito diñeiro sin saber realmente o que se vai a aprobar. Quero decir con amparo que aquí hai un punto de información o que a xente pode acudir gratuitamente, precisamente, sobre todo, agora de cara a esa regularización inminente ou as persoas que xa están regularizadas, pois de cara a como vai ser co novo regulamento de estranxería, as súas renovaciones ou incluso a obtención da nacionalidade. En principio, as consultas realizaránse o venres pola mañá nas oficinas de servizos sociais con cita previa, aínda que dende o Concello flexibilizarán os horarios de atención en función das necesidades dos demandantes, abrindo tamén a posibilidade de realizar consultas en liña. O programa está financiado pola Consellería de Política Social e o Fondo Social Europeo.